Estas son imaxes do anterior pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra e onde constituíase na sede o que será o novo. Tras o acordo dentro das distintas tendencias do sector presentábase unha candidatura conxunta na que segue ao fronte como presidente José Manuel Rodríguez. Como vicepresidente manténse Baristo Rodríguez e incorporase tamén a este cargo Manuel Gómez Guntiñas. O resto de membros do pleno como vogais son Pedro Rodríguez, Carlos Losada, José María Gómez, Juan Carlos Varela, Manuel Fernández, Manuel Casanova, Rubén Moure, César Enríquez, Víctor Manuel Rodríguez e Primitivo Lareo. O relixido presidente José Manuel Rodríguez destacaba que era un día importante para o sector dunha denominación que, a pesar do momento económico complicado que se está vivindo, capea ben a situación. O presidente dixo que se acadaron acordos importantes dentro da denominación para propoñer proxetos comuns e traballar pola viticultura podendo presumir dun bo clima dentro dunha denominación que abarca dúas provincias a 19 municipios. O sector ten moitas posibilidades de futuro e está se convertendo nunha forma de vida para a xente nova. Pola súa banda, Raquel Arias, delegada territorial da Xunta en Lugo, amosábase compracida polo traballo feito pola denominación e animaba o novo pleno nesta nova etapa. Felicitou aos viticultores, adegueiros e sindicatos por velar consensuadamente polo interese conxunto da denominación, deixando de lado posibles diferenzas. Recordaba Raquel Arias que a viticultura era secundaria neste territorio e hoxe converteuse no motor económico da zona, profesionalizouse o sector e coa práctica vitícola contribuíuse a manter o medio ambiente e potenciar o turismo.